O libro que vos quero recomendar chámase Ollos de auga, é de Domingo Villar. É unha novela de intriga, con crime, investigación e moito por descubrir. Todo comeza cun rapaz novo que aparece morto en Vigo. Era músico e parece que tamén tiña segredos. A partir de aí comeza a investigación. O encargado do caso é Leo Caldas, un inspector que intenta poñer orde entre as testemuñas, pistas e versións que non cadran. E non está só, con el vai Rafael Estévez, que é máis directo, máis bruto e máis conflictivo, pero fan un bo equipo a pesar de que chocan bastantes veces ao longo da historia. O caso vai liándose máis do que pensaban, cando parece que atopan unha resposta, xorde outra pregunta. Hai moito detrás do rapaz, e modifica moito as teorías sobre o seu falecemento. O que máis me gustou é como está contado todo, os diálogos, as situacións, os personaxes, parece que os coñeces. Ollos de auga non é unha novela moi longa, pero atrápate dende o principio. A min encantoume, estou segura de que a ti encantarache tamén.